E vou tentar falar um pouquinho com o editor desta obra, Sempre Abril, Avelino Jacome Iglesias, participante nesta coletânea e também editor. Avelino fundou a editorial Andrómena Semelheira e dirige ainda a revista Nós, a Gente de Redor. Coordena mais de 80 autores em língua galega e portuguesa. Vamos tentar saber o que nos tem para dizer sobre esta obra Sempre Abril. E comigo já tenho Avelino Jacome Iglesias, bem-vindo ao Culturando. Desta vez, aqui em Ourense, um sítio diferente. Como é que está a correr esta coletânea? Estamos felices primeiro de recibirvos, non? Felices de que esteades aquí, felices de que nos acompañedes de Portugal e moi felices, moi gozosos de que poidamos celebrar esa revolución dos cravos aquí en Albor, no Centro Cultural. Preparamos, penso que unha festa da cultura para que a compartamos entre todos e todas, portugueses e de todos os lugares de España, de Cuba, de todos os 54 autores que recolle este gran libro. Bueno, estamos, pues, como digo, encantados, felices, e bueno, me alegro moito de que o Culturando este aquí con nós en Ourense. Avelino, como é que esta coletânea está? Ela já saiu também para a Amazon? Sí, xa está en Amazon, xa poden adquirir aqueles que queiran, e xa debe levar unha semana ou así. Sempre a subimos a Amazon un pouco máis tarde da edición, para dar tempo a aquelas persoas que colleron o libro que teñan un pouco de exclusividade, non? Agora, pois xa no mundo, agora está ao alcance de todo o mundo, en todo o mundo. O sea que xa é universal a nosa coletánea, non? Vai estar aqui o grupo coral Albor. Que grupo é este? Albor é unha institución que é un referente en Ourense. Esas institucións culturais que se fixeron pois xa a mediados do século pasado e que tiveron pois un pasado impresionante, valga a expresión, pero que agora, pues bueno, estaban empezando a quedar, pues, o sea, necesitaban unha renovación con xente xoven. Esa renovación produciuse e agora pues está cheo, ferve de actividades culturales, ferve de alegría, a xuventude trai novas ideas, hai un xermolo de esperanza e hai pues un repartimento de cultura. Entre ese repartimento, de feito a semana pasada estivemos aquí os do grupo Nós, a xente do redor, pois celebrando un recital, pero ademais estiveron, pois bueno, moitos poetas, moitos autores de todo tipo, dibuixantes, etcétera, que cada paso lle dan máis pulo a esta institución. Todo isto gracias á nova directiva, e gracias a esa sabia xoven que está xurdindo. Andrómena Semelheira é editora. Como é que qualquer pessoa pode, independentemente de estar noutro país, pode editar convosco? Sí, non importa o país, nós temos de feito pois autores portugueses, temos autores de outros sitios, cubanos, etc. É unha editora aberta, aínda que publica obra en galego, pois publicamos obra en castelán, obra en portugués, e eso sí, temos un xeito diferente de tratar os libros. Nós non somos a clásica editora que se lle manda un libro, maqueta e xa. Non, nós pensámolo, facémolo con cuidado e creo que o resultado está aí, está nesa coletánea, está nese gran libro que fixemos. Ás veces pode parecer que vamos moi devagar, que vamos moi lentos, pero as cousas boas precisan dun tempo e esa é a nosa filosofía. Facelo ben, se leva un pouco máis de tempo, pois levou un pouco máis de tempo, pero ben feito. Como é que vos podem contactar? Pois moi fácil, nós somos a editorial de Orixe Publicidade e Comunicación. Orixe Publicidade e Comunicación está nas redes, ten a súa web e formamos parte tamén do grupo cultural Nós, a Xente do Redor, que é unha revista cultural que editamos aquí na Galiza para todo o mundo. En calquera deses dous sitios poden contactar comigo no meu teléfono. Como ben ves, eu son unha persona que está sempre disposta a conversar e a falar de cultura con todo o mundo, o sea que encantado, e ademais cada caso tratarémolo pois coas pretensións do autor e poñéndonos sempre de acordo con el. Projetos futuros, vai haver por aí nova escrita?
Sí, bueno, primeiro teño 2 libros meus que pasa un pouco aquí en Galicia, non sei como se di en Portugal, pero en Galicia temos a costume de decir que na casa do ferreiro hai coitelos de pau, non? Casa de ferreiro, espeto de pau. Pois a mesma frase. E entón, pois hai 2 libros que quero publicar e que, bueno, sempre hai un que chega e ten que ir antes do meu, entón eu que espero que este ano pois publiquemos esos 2. E me parece que a nosa amiga Grasa non para e está pensando en facer unha nova coletánea. Entón, eso, pois, tamén ten que sair adiante. E despois temos 2 autores que forman parte de nosa xente do redor que tamén queren publicar con nós e estamos traballando no seu libro. Non vamos a decir os nomes porque é unha sorpresa, entón ímolo facendo de a pouco. Eso sí, decirche que en canto ao meu libro, a ese que temos aí tan pendiente, pois vouche dicir como comeza, que é así un pouco como unha exclusiva. Comeza con un embarazo pulpoide. A protagonista queda embarazada de un polvo, de un pulpo, non? Non se sabe como, e bueno, pois xogamos un pouco aí, pois, que carrisa, pero ao mesmo tempo ríndonos a veces da dor, non? Porque a forma un pouco de comedia. Un pouco de comedia. A comedia da traxedia, porque no fondo é unha traxedia, pero contámola, pois eso, como unha comedia, porque a vida tamén ten que ser alegría, e inda que sea o máis triste, hai que contalo cunha pizca de bon humor, non? Hoje, aqui no Albor, o que é que vamos ter? Vamos ter de todo. Imos ter grandes poetas, imos ter música, moi boa música. Aquí vai estar Toño do Castro, José Toño do Castro. Vai vir Masi, que é un acordeonista de Lalín fantástico. Benito Villar, que dirixe 3 corais e unha banda, que xa non leo o seu currículo porque nos levaría toda a entrevista. Van estar a coral propia de Albor, que é unha coral con moitos anos de tradición, e todo eso pois sumado ás intervencións, o recital que darán os nosos poetas, e todo dirixido ca maxia e co tino da nosa querida Grasa Amiguiño. Tamén vai estar Armando González, que sabes que é un home tan polifacético e tan universal, eu chamolle o envexado, porque eu envexo a súa capacidade, porque é capaz de tocar, de cantar, de escribir. É o letrista de María do Ceo, a nosa solista. É unha envexa boa. É unha envexa boa, sí. É unha envexa que parte do cariño, do grandísimo cariño que lle teño. Pero é certo que Armando probablemente sea o home máis polifacético que coñezo. De feito, agora fai un programa na tele, é dicir, cada cousa que faina e ademais faina ben, o que é moi difícil. Pero eu, sobre todo, admiro a súa poesía, porque é un poeta excepcional, é un poeta grandioso, e xa che digo, as súas letras nas cancións, que xa fixo universais María do Ceo, e que, como decía un poeta español, cando alguén escribe unha copla, un poema, e o pobo a canta, convírtese en copla, e despois xa non se sabe que no creou, non? Porque xa é do povo. Pois hai moitas coplas de Armando que a xente canta, pero que xa son do povo, xa non son de Armando porque xa son populares. E cando eso o consigue un poeta é porque xa ten ese pouso de universalidade, non? E temos a sorte de telo aquí, de telo en todas as coletáneas, e de telo tamén no grupo de nosa xente ao redor. Entón, pois con estas 2 personas que vou estar na mesa, entenderás que me sinto, vamos, como no ceo, moi ben agasallado, non? Muito obrigada, muitas graças. É sempre muito bom vir até à Galiza e podermos falar de cultura, falar de livros. Avelino, muito sucesso para a editora, muito sucesso nos livros e para os projetos futuros. Pois moitísimas grazas, obrigado, moito obrigado de que esteades aquí, xa sabes que moi felices de tervos, graciñas. Obrigada, e vamos continuar aqui para falar com mais pessoas que vão estar aqui nesta coletânea, nesta festa da poesia.